educadora social colexiada número 455 e, aínda que traballei en distintos ámbitos da administración, dende hai uns anos desenvolvo a miña labor profesional dentro dos servicios sociais comunitarios do Concello de Melide como educadora familiar. Para min, educación social é un todo no día a día. É unha nova mirada, é unha nova perspectiva da sociedade en xeral que busca unha transformación a través da empatía, a través da axuda mutua, a través do respecto e da diversidade. E é a educación social transformadora, xa que aporta ferramentas para o cambio social e persoal das persoas. Escollín esta profesión vocacionalmente alá polo ano 1996 porque eu nacín e crieime no medio rural. Entón observaba que había moita diferencia entre xéneros, entre homes e mulleres. E dende nena souben que quería loitar pola igualdade entre os xéneros, pola igualdade entre as persoas, independentemente da súa condición social, da súa cor, pola xusticia da paz e por unha oportunidade, por unha igualdade de oportunidades. Entón non o quería facer dende a compasión, nin dende a beneficencia como se facía fai anos, non? Senón que o quería facer dende basándome e loitando polos dereitos fundamentais das persoas. Entón, a educación social reúne esas condicións para ser transformadora, xa que con coñecementos e ferramentas loita porque se respecten os dereitos fundamentais das persoas. Para min o principal reto é a consecución da Lei de Educación Social, unha lei que nos dará visibilidade a nivel profesional e que tamén nos dará unha estabilidade a nivel laboral. Outro reto fundamental é que haxa educadoras e educadores sociais en todos os concellos de Galicia, ben dentro dos servicios sociais, que sería ideal, ben dentro de outros ámbitos, non? Nos centros de saúde, nos centros educativos, nos centros penitenciarios, nos CINS, dentro do ámbito da mediación, que a min é un campo que me gusta moito, pois ese é un reto fundamental. Para min a colexiación é algo moi importante. Dende sempre estaba a piques de rematar a diplomatura, alá polo ano 99, e non existía todavía o colexio. Entón pasoume que me presentei, cando terminei, recién sacado o título, presenteime a unhas plazas para educadores e estaba perdida. Dime de conta de que estaba perdida, que non sabía quen preguntarlle, que non sabía quen dirixirme, que non sabía onde orientarme e que tampouco tiña quen velara polos nosos intereses. Entonces, en canto se creou o colexio, souben que quería formar parte del. Por qué? Porque un colexio profesional arroupa, un colexio profesional defende os dereitos de todos os colexiados e colexiadas, porque un colexio profesional nos dá visibilidade e ademais tamén nos dá a seguridade de cando nos presentamos un informe ou algo que alguén nos respalde. Tamén nos dá a seguridade de defender as plazas e os postos de traballo. E tamén me colexei tamén por coherencia grupal, por coherencia cos estudios que eu elexín e por coherencia co resto de colexiados e colexiadas e coas familias tamén. Por todo eso é moi importante a colexiación e, como digo, eu estou dende o principio e animo a todo o mundo a que se colexe para facer unión. Educación social en Galicia, 20 anos en valor.